Eu son Claudia e a miña palabra favorita da miña lingua materna é a cremiora. Transmíteme felicidade. Ola, eu son Iago, son de primeiro da ESO e a miña palabra favorita na miña lingua materna é vagalume porque me transmite felicidade tamén. Soy Margarita Mayoral, profesora de religión del instituto, y mi palabra favorita es mommy. Cuando yo pronuncio esa palabra, o he pronunciado esa palabra, mi madre ya murió, a mí me transmite una cantidad de emociones y sensaciones de seguridad y de mucha paz, y de que todo va a estar bien. Así que siempre mi madre me transmitió eso. Así que eso es. Hola, mi nombre es Kleiber Leal, soy de cuarto de la ESO y mi palabra favorita en mi lengua materna es parcero, que es una manera de llamar a un amigo. Hola, soy Alejandra, soy de cuarto y mi palabra favorita es larga y para mí significa familia e amor. Miña palabra favorita é bolboreta, porque me suxire liberdade, beleza e transformación. Ola, son Candela de cuarto da ESO e a miña palabra favorita na miña lingua materna é a agarimo, xa que me transmite calma e amor. Hola, son Nayara de cuarto de ESO e a miña palabra favorita na miña lingua materna é samesuga porque representa a miña amizade coas miñas amigas. Eu chamome Gema e a miña palabra preferida na lingua que eu falo pois é candela. Candela é o nome que lle puxen a miña filla, é unha palabra que me gusta porque ademais significa luz, está relacionada coa luz e me parece pois unha cousa moi fermosa. Ola, meu nome é Belén, son do cuarto da ESO e a miña palabra favorita na miña lingua materna é arco da vella porque me transmite alegría. Hola, son Elena de cuarto da ESO e a miña palabra favorita é sondoxo porque me transmite tranquilidade. Hola, son Ismael do Departamento de Tecnoloxía e a miña palabra favorita en galego é pandeireta, que representa cultura, tradición e identidade propia. Hola, chamo-me Iván e son do terceiro de ESO e a miña palabra favorita na miña lingua materna é morriña, xa que representa o síndrome de pertenza da miña terra. Yo soy Daniela, soy de tercero de la ESO y mi palabra favorita en mi lengua materna es parche porque significa quedar con amigos y disfrutar del tiempo y pues relajarse para disfrutar del momento. Hola, son Pili e a miña palabra favorita é lusco-fusco porque me transmite paz, calma e tranquilidade. Hola, son Ada, segundo de ESO e a miña palabra favorita da lingua materna é monte que me transmite paz. Hola, soy Diego Mijail, de segundo de la ESO y mi palabra favorita de la lengua materna es dragoste, que me transmite tranquilidad, paz y armonía. Mi nombre es Sofía, de segundo de ESO y mi palabra favorita es chévere porque me transmite alegría. Ola, son María e a miña palabra favorita son vacacións, porque teño moi bons recordos delas. Hola, son Lara e a miña palabra favorita é ledicia, porque me transmite felicidade. Son Elena, a profesora de bioloxía, e a miña palabra que me recordo galego, que me evoca Galicia, por dicilo así, é agarimo. Agarimo porque cando penso na palabra agarimo penso pois nos meus antepasados, nos meus avós, especialmente na miña avó, que sempre foi galego falante toda a vida e nas miñas raíces, na miña xente, e por iso me gusta a palabra. Son Alex e a miña palabra favorita en romano é dragoste, que significa amor, e transmíteme moita tenrura. Hola, sou Iciar e a miña palabra favorita en catalán é marieta, que significa mariquita, e que transmite a chegada da primavera. Son Heitor e a miña palabra favorita é biosbardo, pois recórdame a cidade.